Ola, son Mari Carme, traballo na Asociación de Arte en Palla, dedicámonos a recuperar os sombreiros San Cosmeiro. O San Cosmeiro é a arte principal que temos, pero a parte do San Cosmeiro fago todo traballos que son con palla, o sea, fago bolsos, fago lámparas, fago colgantes, pendientes, bueno, un poquinho todo co que se pode traballar un poquinho a palla. A veces a imaginación dame o que me falta, a veces son mans. Fixen algún de pequena, quedou aí parado, e despois, cando ven a crise do 2008, encontrei palla por aí e fixen un par deles, que me viron no Consello e me dixeron daqui ao Castillo e aquí estou. Entón, aquí entrei no 2015, entrei con 2 sombreiros e 3 paneras, morta de medo, toda asustada, pensando en que lío me estou metendo, pero, bueno, estou moi contenta, porque, bueno, é algo que faz cas mans, que che fai sentir, pois, como, non sei como ser, valorada, útil, encima dache un montón de satisfaccións, porque ves que outras persoas, como mellor, están a outro nivel, e que che din, oh, como podes facer isto, como podes facer aquelo, entón é un pouco emotivo, non? O da palla é un mundo casi sin explorar, porque non lle damos o valor ao mellor que ten, pero podes facer cuadros, podes facer figuras decorativas, un montón de cousas, non? Ao facer as cousas diferentes, tamén che dá para ir sobrevivindo con el, e para que non se perda o San Cosme, que é o fundamental, non? Porque está pouco valorado, agora está noutra ser regional e tal, pero a xente sigue vendo como algo moi caro. Pero que non pensa xente que unha peza destas levache 40 horas aproximadamente facelo. E aparte tes que sembralo entero, non tes onde comprar o material, hai que sembrar, hai que recoller, hai que saber as lunas, porque isto ten que ser no menguante lunar, porque se non é no menguante lunar, a peza quebra, o sea, rompe, non sería duradeira. E así, pois sabedes, mira, aquí me estou cambiando a tela o sea, que xa gastou unha tela e ainda está novo para gastar outra. O sea, que son cousas que, claro, todo eso a xente a veces non ve, a veces ve algo que di, ai, pois mira, compro non sei onde, que é super barato, non? Destos que veñen de fora, sí, que gasto 10 euros, e este, pois, ao mellor, vale 3 veces máis. O que non contan é que eso, ao mellor, polo 2 veces, e non che vale máis, é un sombreiro feito coa palla estanosa, é feito como se fai como facemos nós tradicionalmente, pois ao mellor dura 15, 10 ou 20 anos, o sea, isto podes doblalo todo así, que o lavas, e o pos así, e volve a quedar outra vez impecable. Dedícome solo a isto e non me chegan as horas. Non me chegan, o sea, pero de facer cousas porque non teño máis mans. Eu que fago vendo todo, o sea, perdo de vender por non dar feito. Así de claro. E eu empecé por casualidade, estou encantadísima. A veces tamén necesitamos que alguén che diga vales, non? Porque eu creo que as mulleres arrastramos moito isto de que a veces non somos capaces. Nosotros exigimos máis. Unha voceciña pequena lá dentro sempre nos tira un poquinho para atrás, non nos fai dubidar, non? A veces necesitamos tamén os que están ao lado, sean compañeiros, sean compañeiras, sean amigos, sean amigas, o que sea, que che digan, veña, va, empuja que ti podes, non? Contenta, hai que luchalo, sí. Dá para vivir ben, non. Dá para sobrevivir, vai tirando. Pero creo que iso que todos os traballos hoxe en día, non? Que pasa? Que non me dedico só aos sombreiros, porque se me dedicara só aos sombreiros sí que non me daría para vivir. Entonces, por eso tamén teño que facer todo iso que son estas cousiñas pequenas, non? Pero que a mí son as que menos me gusta facer. Emprender ao principio é un pouco complicado, sí, pero despois todo é... O primeiro ano é o máis loco, é o que máis medo che dá, son as máis inseguridades. Ao largo da miña vida fun cambiando de traballos, e fun cambiando de profesión. Fun cambiando de profesións un pouco porque as mulleres moitas veces nos adaptando ás necesidades dos fillos, nos adaptando a tal, non? Entonces, eu tamén quedei sola, moi xovenciña, con 2 fillos pequenos, con 34 anos quedei sola, por un accidente. Entonces, claro, tens que adaptar a conciliación familiar e a ter traballo, non? Entonces, primeiro estuve traballando para Sara en costura,
nunha máquina plana. Que pasa? Que a fábrica terminou, entonces os talleres por aquí no rural quedei un poquinho no aire, non? Despois fixen un curso para atencións a domicilio, estuve traballando a domicilio, pero os horarios non me iban. E fixen un curso de vigilante de seguridade, en ese momento estaba traballando de vigilante de seguridade. Fixen uns sombreiros porque cando fui a crise de 2007, nese momento pois eu pedi unha empresa ir ao paro para dedicarme un pouco máis aos fillos, porque estaba unha adolescencia un pouco inquieta. Como fixen así uns sombreiros e un fixen encaixe de bolillo, o prestei para unha exposición na Casa de Cultura co dengue, un enagua tal, eu viro, pois aí vim para aquí. Fui así un pouco, como eu tampouco nunca tuve un problema en adaptarme aos cambios e todo eso, un pouco non. E como a Casmán sempre me gustou facer traballos. E no rural, hoxe en día, pos artesanos, creo que está mellor que no urbano, creo, que temos máis portas abertas. Ao mellor é o meu punto de vista, non? Porque se están recuperando moitas feiras con respecto a eso, moitos eventos onde se xunta xente de todos os ámbitos, sean urbanos, sean do rural, entón sempre tens máis posibilidades de enseñar, non? No urbano, eu vivo no urbano e vivo no rural, que eu volvín de volta por rural, vexo que a xente pasa como moitas veces máis de largo, non? Porque moita xente pensa que por emprender unha artesanía, se estás no urbano, que hai moita máis xente, tes máis facilidade para vender, e eu, a miña experiencia, demóstreme que non, que é todo o contrario, non? Aquí como que a xente ven o rural e se ven do urbano, se ven con esa idea de buscar algo do rural, entón é un cliente potencial. Sin embargo, se tú estás no urbano, non encontras ese potencial cliente. E cando empecé cos sombreiros, volvín pa aldea. Volvín pa aldea e estou encantada, Son da aldea, son como a amapola do campo. Gústame, además me gusta, gústame todo que sea traballos de campo, que agora non os fago por necesidade, o fago porque me gusta. Me gusta limpar o monte, me gusta ter a horta, me gusta facer, o sea, todo gústame. Entonces isto é algo que me gusta tamén. Velo sembralo, velo sementar, velo nacer, velo crecer, o sea, gústame. Cada un ten a súa... Que despois a vida te obliga por necesidades, por la economía, por non sei que, ir mudando a un sitio ou outro onde teñes un porvenir mellor, pois sí. Pero eso non quer decir que te olvides as túas raíces, nin que renegues delas, nin que non queiras volver a elas, non? Que foi o que me pasou a mí. E animo a xente que o faga. Que non é o mismo, cando tes 20 anos non ves o campo ou rural, como eu ves cando tes 40 ou 50. Veslle máis os recursos, veslle máis o aproveitamento de recursos, o sea, é outra forma de vivir. Eu animo incluso a xente nova a que prove, non? Porque hai un montón de cousas que se poden recuperar, que se poden usar, que se poden facer. O proceso da palla eu a teño que sementar o centeno no mes de noviembre, máis ou menos. É un material que nace no inverno, pero se desarrolla na primavera. Entón, depende moito dos factores do clima. Entón, claro, agora non hai moitos sitios onde sembrar máis que sembro eu, entón, ou teño eu ou non hai. Este é o centeno autóctono que había de aquí de toda a vida, que mide como 1,70 m cando acaba de desarrollar. Eu o recollo no menguante lunar, eu recollo un pouquiño verde, cortando verde, secando a sol, queda seca, non é que lle pase ninguna cousa ni nada. Entón, se a corto verde, queda toda co mesmo color, non collo dous colores, e agardo en caixas de cartón para que non se estropee. Aí pode estar anos. Eu diría que hoxe, que tuve que criar os meus fillos sola, diría que temos máis axudas, máis recursos case no rural que na ciudad. Na ciudad tamén para traballar tens que desplazar dunha punta a outra, e no rural é todo, inda que teñas 10 kilómetros, son 5 minutos en coche, non é como antes que tiñas que ir a pé, ten os servicios todos. Entonces eu penso que a muller no rural se pode conciliar máis que nunca. Ademais de haber puestos de traballo, hai cousas como isto que podemos leválas a cabo e que se non che dan para facer rico, pero dache para vivir dignamente e para vivir, como decir, ter unha vida feliz e plena.
porque che dá unha libertad, tes o que necesitamos todos, pero ao mesmo tempo tes unha libertad. Eso non tes o estrés que tes nunha ciudad, eso é calidad de vida. Para mí, eu digo que se vive mellor aquí con 1000 euros que en calquera ciudad con 2000.